máis por ser candidato ou por ser presidente da tanto sexo, sino que cada persoa se pode adscribir a este proxecto porque hai un código ético vinculante e porque hai un proxecto colectivo. Entón, desde ese punto de vista, penso que pase o que pase despois do 25, que agardemos que sexa que o que pase sexa que en Marea sexa quen lidere o cambio na Xunta, que por certo que por en Marea xa máis vai quedar que se perde porque a maioría, comentábamos tamén esta mañá, non vai quedar un goberno sin goberno alternativo o noso país, pois en Marea un proxecto sólido, en Marea un proxecto de persoas que pinga a pinga pois irá facendo esa... Adicionalmente, en tanto que unha cuestión que nos afecta a todos como organización, lle llega unha cuestión adicional, e é que Marea nace como partido político e non como coalición de partidos, non nace tampouco como federación de mareas, non nace tampouco con ningún outro tipo de fórmula electoral que nos seña un partido político completamente único e unificado. Tamén que a finalidade de establecer un discurso único, unha línea política única e non obedecer a ningún outro tipo de directriz que non seña xerada pola propia Asamblea Nacional e polos seus órganos de dirección. Eso é unha experiencia e unha situación política cualitativamente diferente a calquera outra que se tuvera ensayado ao longo destas anos. Entendemos que o proceso de agregación de forzas que se ten producido en Galicia durante este quinquenio foi moi positivo, na medida que permitiu acumular forzas sociais, tamén feitas forzas políticas, e permitiu entendemento entre esos espacios políticos, pero tamén vimos que tiña determinadas imperfeccións das que había que aprender, non? En paralelo vimos que o movimento ciudadanista tamén funcionaba ben no ámbito local e era capaz de tecer entendementos tamén entre cidadáns con independencia de que estuvesen ou non dentro de determinadas organizacións ou simplemente supuxesen dar pasos individuais no compromiso da xente que quería formar parte disso. Pero tamén vimos que había insuficiencias porque eran estruturas organizativas débiles que non permitían, por lo tanto, asumir un proxecto de maior envergadura. Por eso, consideramos que en Marea a fórmula perfecta, ¿no? Que acaba con todas as diferencias que podía dar lugar entre coalicións por ser órganos políticos referenciados en organizacións diferentes, por tanto, a necesidade de facer unha organización única, e en segundo lugar, por agregar tamén con forza organizativa as debilidades que hasta ese momento tiñan os movimentos de carácter municipal, non? Ademais de pensar non xa en cada municipio, sino en cada nación. Que, por lo tanto, consideramos que en Marea non é solamente un proxecto para as eleccións do próximo día 25, sino un proxecto tranquilamente para o próximo decenio.